E hoxe en Clave Social falamos de Alma Lactancia Materna, que como saben este ano renovou a directiva, seguen en cargos, en distintos cargos rotando pois integrantes da anterior directiva e sobre todo que se pretendía tamén traer sabia nova e continúan con un montón de actividades que hoxe nos sirven para reflexionar sobre o traballo que fai esta asociación que ten como vocal a Fátima Anllo. Fátima, que tal? Moi bons días. Moi bons días, Fran, moi ben, gracias. Moitas gracias por atender a nosa chamada, como sempre, falar un pouquiño das actividades que tendes en marcha. Bromeaba un pouquiño antes de empezar a entrevista con Fátima, e lle decía que, bueno, como van eses primeiros, xa se superaron os 100 días de goberno da nova directiva, bueno, marcando un pouquiño esa línea de continuidade co traballo anterior, non? Sí, correcto, a verdade é que con moita ilusión todas as compañeiras que entraron na xunta directiva, abrumadas, por suposto, porque eran moitos anos de experiencia por parte da directiva anterior ou directivas, que houve moitas, sempre íbamos renovando algunhas de nós e outra xente iba rotando, pero ao principio, claro, son moitos temas dos que falar no día a día, a verdad que casi somos máis amigas que compañeiras dunha asociación, porque é moita intensidade o traballo que dá. E un traballo que logo se nota, e oímos notar nos próximos minutos na entrevista, porque son moitas cousas, e moitas das actividades, digamos, xa consolidadas, están arraigadas, esas son constantes e estables, non? Pero eso se consigue, Fátima, imagino, e eso están aprendendo as novas, non? Con moito traballo, con labor de zapa aí durante todo o ano, buscando e xestionando, non? Sí. Sí, a verdade é que é moito pico e pala de todos os días da semana, pero claro, se fai con tanta ilusión, porque sobre todo cando estivemos ao outro lado, fomos usuarias no noso caso, do grupo de apoio da asociación, logo te apetece moito devolver, entre comillas, isto digo, ¿no? Pues o que te aportou a ti a asociación, ¿no? Bueno, e agora, centrándonos un poquinho nas actividades en este momento, a máis inmediata, as dúas máis inmediatas creo que son esta mesma semana, creo que tendes por unha banda o grupo de apoio, é unha actividade especial neste caso que ten moito que ver con libros, pero vamos por partes. Este venres, porque creo que é os primeiros e os terceiros, este venres hai un grupo de apoio, bueno, nos cartéis creo que reza algo así como reunión de lactancia, os grupos de apoio de sempre, non? Correcto, sí, é a base da nosa asociación, efectivamente, da nosa e de todos os grupos de apoio que hai a nivel nacional e internacional. Sí, os chamados GALM, ¿no? Os grupos de apoio á lactación materna. E, efectivamente, temos no Concello de Culleredo os primeiros e terceiros venres de mes polas mañás na sala Celia e Esperanza Brañas Fernández. Ali estamos e temos este venres xa anotadas unhas cantas mulleres que veñen coas súas crianzas e acompañadas das súas parellas ou familias ou amistades. E en que consiste exactamente a actividade, Fátima, de un grupo de apoio? Imagino que, non sei se hai un orden preestablecido no que se trata ou simplemente vai xurdindo os temas que van levando un pouquiño no buzón cada unha das asistentes. Digamos que ao mellor na mochila vou comentar isto no grupo de apoio, supongo que funciona así o mellor, non? Sí, pois mira, hai como dous tipos de mulleres que asisten ás reunións, non? A primeira é, imagínate, as mulleres que veñen por primeira vez, que non saben moi ben de que vai o grupo de apoio, pero alguén lle falou del, ou ven tanto unha amiga, familiar, ou incluso ás veces unha profesional sanitaria, non? Ou tivo outros fillos, ¿no? Pero entonces xa non sería a primeira vez que asiste, e que ven un pouco coas inquedanzas dunha primeira maternidade ou dunha primeira lactancia, ¿no? Que a veces non ten por que ser a primeira maternidade, pero sí que noutra ocasión non funcionase, ao mellor non se resolvese como lle gustaría a esa nai. E ven un pouco sin saber moi ben de que vai o grupo de apoio, pero preocupada por consultar dúbidas. E logo están as mulleres que repiten, que cada vez son máis de novo, porque a verdade é que a pandemia nos rompeu moitísimo a nosa forma de traballar no grupo de apoio, e aquelas que repiten son aquelas que xa non presentan tanta preocupación
pero lles gusta estar ese ratiño que nos reunimos para, tamén consultar dúbidas se as teñen, pero sobre todo para aportar e dar apoio a outras mulleres, porque a base do grupo de apoio é de nai a nai. E como hai que facer para participar? Se participa unha vez eres socia xa vas directamente, ou hai que apuntarse, non sei, por un tema de aforo ou de capacidade en cada xuntanza? Como facedes? Como xestionades isto? Vale, pois mira, para os grupos de apoio non hai que ser socia. É verdade que somos unha asociación e, polo tanto, agradecemos moitísimo ás persoas que lles apetece colaborar deste xeito, pero non é necesario en absoluto. Pode vir calquera muller, tanto embarazada, por suposto, como que xa tivo o seu bebé dende o primeiro día de vida, ou máis ben cando lle dan a alta, non? Si foi un parto hospitalario, como no momento que quere destetar teña a idade que teña o seu fillo ou filla. E hai que anotarse, eso sí, nun formulario que temos sempre aberto unha semana antes da reunión na nosa página web, porque efectivamente sí que temos en conta un poquinho aforo para poder xestionar os tempos do voluntariado. E ao final estaba eu pensando, Fátima, queda xente en lista de espera? Porque imagino que este tipo de actividades son moi atractivas, non? Para a xente, pois eso, que a mellor pois quere participar, porque ten dúbidas. Quedades con lista de espera moitas veces ou non? Algúnas veces sí, non sabes a pena que nos dá, a verdade, que o pasamos mal, porque nos dá moitísima rabia, pero é certo que, pois ao rematar as reunións, primeiro temos un tempo cedido, no, dos espacios, pero sobre todo xa non é tanto por eso, sobre todo no Concello de Culleredo, é máis ben porque temos que marchar para traballar, varias de nós, para os traballos remunerados, non, os outros traballos sempre están, pero temos que cortar e nos dá moitísima rabia, pero ás veces algunha muller queda fora, así é certo. Non é o habitual e procuramos evitalo, pero en algunha ocasión ocorre, sí. O certo que, claro, é un venres, como decías, é complicado pois o tema de horarios. Ben, en todo caso, pois estes grupos de apoio, estas reunións de lactancia, o máis inmediato este venres 10:30, como decías, no local Celia Esperanza Brañas, non? No Burgo. Sí, exacto. Bueno, pero temos unha novedade, me parece, para esta fin de semana. Este sábado hai algo moi especial que me gustaría que explicaras ti mellor. Vale, pois mira, este sábado no Centro Virginia Blanco, tamén no Concello de Culleredo, temos unha actividade que xa leva con esta 4 edicións que lle chamamos Acompañando a Curiosidade con Libros. Nós sempre facemos unha actividade especial cada mes, ¿no? E nesta ocasión está da man de Karina Pichel, que é responsable de la Casa Curiosa, un proxecto que é divulgativo, no que achega o interés pola ciencia ás familias, ¿no? As familias con crianzas e tamén a calquera persoa que teña interés no ámbito educativo. Esas son 4 edicións nas que Karina comparte con nós ese amor pola lectura, pero sobre todo no ámbito científico, que parece mentira, non? Moitas veces pensar o mellor en como falarlles de ciencia ata bebés pequeniños, non? Pero a verdad que o transmite tan maravillosamente que é abraiante e a verdad que é un obradoiro no que as familias salen encantadas da vida. E neste caso hai que apuntarse, decías? Sí. Como sempre, para este tipo de actividades especiais abrimos un primeiro prazo de inscripción exclusivo para socias e socios. De feito, pois, esta mañá revisamos dende a xunta directiva e quedaban 2 prazas. E creo recordar que hoxe abríamos prazo para persoas non socias. Entonces, pois eso, quedaba moi poquiñas prazas, pero a idea é que ademais sempre nos fai ilusión que poida vir outra xente que o mellor non nos coñece tanto para ver como traballamos desde a asociación. Claro, e ampliar un poquinho que teña máis xente a posibilidade de coñecervos e de beneficiarse do vosso traballo, claro. Exacto. Bueno, entón este sábado ás 11, non? No Centro Virginia Blanco, aquí en Fontecullén, moi pretiño da emisora, por certo. Sí. Sí, así pues que... sí. Ali sempre o celebramos porque a verdad que é un espacio moi cómodo, o que lle chaman o gimnasio, porque ten colchonetas, pelotas e demais, e entonces Karina fai aí unha exposición de todo
de todos os libros que trae, e a verdad que luce moito nese espacio. Estamos a falar con Fátima Anllo, que é vocal da Asociación Alma. Antes era secretaria e continúa na directiva, pero con un cargo diferente, pero coa mesma vocación de botar unha man e de axudar a todas as persoas interesadas no tema da lactancia materna. Falamos de actividades e agora con un proxecto que máis que proxecto vai ser unha realidade, pero na que polo menos falando con ela antes de facer esta entrevista, notábamos como moita ilusión. Un círculo de comadres. Explícanos esta iniciativa, porque parece que tendes moita paixón posta nela, non? Sí, a verdade é que é un proxecto que veu da man dunha das nosas voluntarias, Marta Varela, que ademais de ser nai dunha crianza é bibliotecaria de profesión, e xunto con outras compañeiras voluntarias do novo relevo quixeron crear un espacio de escoita e de acompañamento tamén de nai a nai, no? Sempre pensando en poñer as nais no centro, pensando en que os cuidados sosteñen a vida e quen coida merece estar no centro. Entonces, xa comezou hai 2 meses este proxecto. Polo tanto, van 2 reunións, a anterior foi o pasado sábado, hai uns días, o día 11, e o Círculo de Comadres é un espacio de diálogo, ¿no? Onde se escoita sen suizo, o obxectivo é alixeirar moitas veces a culpa e a exigencia, ¿no?, que ten a maternidade, intentar minimizar a soidade deste período, ¿no?, da crianza. E, a verdade é que está sendo un éxito e as mulleres se sinten entre todas moi acompañadas e moi escoitadas. E como é a participación neste caso, nesta actividade, como a regulades? Vale, pois aquí sí que é verdade que o que pedimos que se san socias as mulleres, realmente ser socias, unha se pode facer socia en calquer momento do ano, dende xaneiro a decembro, pero sí que nos parece como unha maneira de protexer, ¿no?, as mulleres que asisten a este círculo de comadres, ¿no?, que haxa a nosa, dende a xunta directiva, é a nosa exigencia, ¿no?, para ter este espacio seguro, ¿no?, que as mulleres que asisten se san socias, que queiran ter ese vínculo co grupo de apoio, que aínda que económicamente non é unha cousa de decir, que é relativo, no, o precio que temos, pero sí que sexa unha maneira de atarse, entre comillas, no, para darlle seguridade a este espacio. E hai que anotarse unha semana antes tamén, creo recordar que abrimos o formulario unha semana antes de cada reunión e simplemente inscribirse no formulario e xa nos lle confirmamos a asistencia para que poida ir ese sábado. Xa que estamos a falar de inscribirse, de socias, neste caso, como vai o tema socias de inscripción? Tendes todas as que queredes? Necesitades máis? Son demasiadas? Contanos un pouco. No, a ver, nunca son demasiadas, pero a verdade é que vamos de maravilla, non que estamos agora mesmo en abril e temos 90 socias e socios, porque a verdade é que cada ano temos máis parellas tamén que se asocian porque queren colaborar e participar das nosas actividades. Pois como te decía antes, é unha maneira tamén para nós, cada vez que abrimos unha actividade especial sempre lle damos preferencia por cortesía, ¿no?, en agradecemento de que queiran colaborar con nós, pois lle damos ese prazo prioritario para inscribirse. Entonces, temos moitísimas parellas socias, pois eso, porque queren colaborar e formar parte da asociación. E como facemos para poder contactar e informarnos, xa non só para asociarse, senón toda aquela persoa que todo isto que está a escoitar agora aquí, porque o emitimos a través do Radio Culleredo, pero mellor xente que en ese momento non pode escoitar a radio ou non estamos emitindo e se quere enterar, redes sociais, contacto, teléfono, correos, que tendes por aí?
Sí, pois mira, temos correo electrónico que o miramos todos os días. É verdade que si temos moito traballo de calquer tipo, si son correos electrónicos que mellor non son, entre comillas, urxentes, que ningún é urxente, por suposto, pero bueno, procuramos contestalos a diario, pero senón o día seguinte. Entonces, pode ser a través do correo, que é almalactancia@gmail.com. Tamén pode ser a través de redes sociais, fundamentalmente a día de hoxe Instagram, a que máis se move, moita xente nos escribe mensaxes a través desta rede. E bueno, e logo para informarse de todo de xeito completo, ademais das redes sociais, está a nosa página web, que ademais onde están os formularios de inscripción das diferentes actividades. É dicir que hai posibilidade en moitas para poder contactar con Alma sin problema, non? Sí, contestamos ademais, como te digo, a diario. Es todo voluntariado, a veces non ten horario, pero a maioría das veces é pola ilusión que nos fai. E se máis xente quere colaborar, desas que xa colaboran, se algunha socio se está a pensar, home, ao mellor podía botar un pouquiño de man, tampouco viría mal, non? No, nunca veñen mal, as más que va. De feito, agora mesmo temos un grupo moi nutrido que como, bueno, sei que xa dixen varias veces a palabra ilusión, pero están todas todas, e tamén hai algún home, pero con moito traballo de formación. Ademais están, pois ao mellor a metade do grupo está facendo unha formación agora mesmo en Narón, coas compañeiras de outro grupo de apoio que se chama Bebeteta, e outra metade está facendo unha formación de lactancia tamén en Lactap, que é un proxecto de lactancia materna, que parte dele de formación, e se están aprendendo de lactancia a través dun curso online. Xa para rematar un poquinho a colación do que agora mencionabas, non? Alma aquí en Culleredo, eu levo falando con vos moitos anos, agora hai pois máis asociacións. Dende que Alma se fundou ata agora, digamos que o movimento asociativo en torno á lactancia materna mellorou tamén, aumentou e se incrementou, non? Mellorou tamén a concienciación e a situación e as problemáticas da lactancia que había ao principio cando vos nacestes ou non? Bueno, sí, é verdade que dende atrás sí que melloraron moitas cousas. O que pasa que nestos tempos, digamos que nos surxe bastante que cambie a maior velocidade, ¿no? Digamos, que unha vez que unha sabe cantas cousas poden ser diferentes e beneficiosas para protexer a crianza, neste caso a lactancia materna, ¿no? Que por suposto, cada familia, cada núcleo, nai, bebé, pode decidir o que desese, pero nunca debemos de esquecer que a lactancia materna é a norma biolóxica da alimentación, ¿no? Independentemente do que despois, con todo o respeto do mundo, cada nai decida. Entonces, claro, para nós é moi importante que todavía haxa moitas máis medidas de formación para profesionais da saúde e outros profesionais que acompañan a maternidade. Pois a Fátima Anllo, vocal da Asociación Alma Lactancia Materna, agradecemoslle que hoxe tivera a deferencia, bueno, pois o día que é, un día laborable e difícil sempre, pois contestar e dedicar un ratiño a pois unha chamada telefónica como esta, a máis longa, porque teño o defecto como locutor de radio que falo moito, pero agradezo tamén que neste caso os convidados e as convidadas como Fátima, pois tamén explicasen con todo o luxo de detalles para que a nosa audiencia escoite todas as actividades que prepara Alma Lactancia Materna. Fátima, moita sorte cos proxectos e con estas realidades que tendes en marcha. Gracias. Moitas gracias a vos por compartir o noso traballo.